Mudan os alugueiros vacacionais na comarca, moitos visitantes xa teñen as súas reservas feitas e algúns turistas apostan por pasar menos días. O verán achegase pouco a pouco polo que os alugueiros vacacionais comezan a ter o protagonismo. Ano a ano incrementase a súa pegada no mercado, xa que máis persoas queren pasar parte das súas vacacións estivais na comarca. Un pouco residual no noso, no noso negocio, pero este ano sí que hai moito interesado. Xa, este ano, a, diferencia de outros, desde o mes de xaneiro xa nos empezaron a, a chamar. E é certo que non é como, como outros anos que, as, que, os, que os alugueres de... Eh, de todo o ano que eran a mellor pospidenche 15 días, un mes, ahora son estancias, son ser estancias máis máis cortiñas. Cambio que se comezou a dar hai pouco e que este ano parece que pode marcar os alugueiros vacacionais. A xente suele vir incluso xente máis xoven, sabes? E incluso a veces depende, hai moito, sobre todo o mes de julio, menos agosto, agosto sí que, inda que o mes de agosto se reserva con moita anticipación, o mes de julio a xente vai un poquinho máis de última hora. Entón depende moito do, do tempo. E incluso hai veces que ao mellor eh, o que fan en vez de votar a mellor aquí 15 días, pois pues, un período vacacional, pois pues, votan unha semana en un sitio, outra semana en, en outro van a mellor para a de interior ou cambian zonas de costa, entonces fai é polo que se fai ora que que sean que sean estancias máis máis curtiñas. As reservas con antelación xa se daban tamén nestes casos, aínda que o paso do tempo están a incrementar. Sobre todo polo mes de agosto, o mes de agosto sí que se reserva con moitísima antelación, incluso hai propietarios, nos falamos con propietarios, temos propietarios que xa mellor só lo alquilan, eh, o sea, fan temporada escolar e logo no, no verán. Incluso a eses mesmos inquilinos de un ano para outro, pois eh, o, o que fan é eh, xa deixar reservado de, de un ano para para outro. Entón, como o mes de agosto, sobre todo hasta o día 20, eh, o, o sea, son as fechas puntas entonces sí que porque aí si ves para última hora prácticamente podes te encontrar sin sin nada para para alugar esa esas fechas Os prezos tampouco son iguais, xa que os alugueiros son agora máis caros. Si sí, si que se vai subindo porque esta zona, pois pues, olle, cada ano vamos a vai a máis. Entonces, claro, un poquiño a lei da oferta e a demanda. Aí máis vai habendo máis máis demanda, con lo cual aquí tampouco non é que suba demasiado, e incluso en algúns casos é certo que hai xente que tamén quitan os pisos de de alugar de, de todo ano para poñelo, pero tamén está pasando ao revés, sabes que hai xente que ten o mellor varios pisos, nos sé, algún caso tamén de que os traballaban de alugar para para verán e os pasaron para para todo ano porque agora coa subida de precios do alquile para todo ano, o que fai pois pues, bueno, casi equipar a rentabilidade de de todo o ano con co verán Outra cuestión a ter en conta é que se está a reducir a oferta, xa que hai propietarios que optan por non alugar as súas propiedades no verán. Cada vez menos, porque incluso xente que antes alquilaba solo temporada escolar e, verán, incluso ahora hai xente que pues, si o alquila en, para todo ano, un alquiler anual largo, pues, xa se queda para, para alquiler largo. Porque ahora coa subida de precios, pues, como xe dicía, pues eso, eh, casi, casi casi compensa. O alquiler de todo ano é raro xa encontrar ahora mismo algo que entre no mercado pues unha media de dúas habitacións por debaixo dos 400, 450 euros o sea, un piso que máis ou menos este ben decente que sea algo algo novo e os pisos de tres habitacións entre 500 500, 550. Valores que apunta poden ser similares no caso do alugueiro vacacional. Varía moito dependendo se si está cer máis cerquiña da playa ou, ou se si está en primeira línea ou está un pouco máis atrás, pero pois ao mellor en torno a unha semana pode che andar unha media en torno aos 500 euros máis ou menos de, do que é unha semana así, si, uh, ou mes enteiro, pois ao mellor dependendo tamén do tamaño do, da vivienda, cercanía da playa, pois pode che andar entre os 1200, 1500, cerca dos 2000 euros tranquilamente, que é máis ou menos unha unha media o que che pode o que podes encontrar por aí.